Amigos, amigas, hoxe Radio Líder Santiago achégase ata Feira Medieval de Padrón. Xa van 17 anos que se fai no casco histórico desta vila padronesa, esta feira que nos retrotrae anos e séculos pasados. Imos botar unha visual porque hoxe tamén va a estar aquí presente o alcalde, a concellera organizadora, entre outras autoridades, e imos tamén a falar con algúns dos artesáns que están presentes. Como saben, duplicáronse os postos nesta feira medieval que sigue medrando e sigue colleitando moitísimos visitantes. Alcalde, unha nova cita que temos coa feira medieval aquí en Padrón, unha feira que vai medrando e que vai incorporando tamén novas actividades e atraccións para os visitantes. Pois sí, como vedes xa, o noso pobo está a reventar de xente, sempre é unha festa moi esperada. Neste mes de xullo que imos a ter unha actividade moi intensa, tamén ca oferta que imos a ter polo Santiaguiño do Monte, na que incluímos Asnot nunha nova edición, e tamén cos Solpores Musicais que onte tiveron o seu primeiro concerto, unha nova iniciativa que parte do Concello de Padrón, que se celebra no atrio do Convento do Carme, un espacio maravilloso, que, bueno, onte tivemos xa un bo resultado, actuou Xoán Curiel e que se suma a esta intensa oferta que vamos a manter durante todo este fin de semana ca feira medieval. Despois Chus vos dará os datos, unha feira de récord, e nos creemos que, se o tempo acompaña, pois aquí vai a estar media Galicia. Oxe, Macías o Namorado, o que se lle honra aquí en Padrón, estará máis feliz que nunca, non? Penso que sí, xa onte, porque onte Xoán Curiel inclueu no seu repertorio unha cantiga, Cativo da miña tristura, de Macías o Namorado, entre outros autores da lírica medieval. Escoitamos música en galego-portugués, algo que é pouco frecuente, e, por tanto, bueno, pois nós en Padrón está todo listo para acoller a toda a xente que queira visitarnos e que, bueno, é unha visita obrigada. O domingo será un día moi grande coa feira medieval e o mercado dominical, por tanto, pois aquí estamos para recibir a todo o mundo do mellor xeito. Días, alcalde. Concelleira, dio o alcalde cifras de récord, duplicáronse os portos de artesáns e lista da garda, incluso. Efectivamente, 120 postos de artesáns, 30 en espera. Como podedes ver, temos as rúas ateigadas de postos. Este ano tamén incluímos bastantes actividades para a cativada, para os nenos, as nenas. Bueno, hoxe temos un día completo, cheo de actividades musicais, de atraccións. Invítevos a que non vos perdades ás 11 da noite a animación de Troula Lume, que sempre é espectacular, non, esta compañía. Bueno, estás todos invitados, invitadas. O domingo tamén completo de actividades e xa lanzámonos ao Santiaguiño. Sí, vamos xa de cabeza ao Santiaguiño. De feito, o luns presentaremos o cartel e o programa. Bueno, xa veredes todas as sorpresas que temos preparadas. Ahora es un cisne como ese que ves ahí, para poner plantas y depende que tome la temperatura ahí para poder moldearlo, para ir llevándolo a la forma que uno quiere. Está la gente ya ahora mismo curioseando, porque claro, no todos los días uno ve esta técnica que, al igual que otros, se está perdiendo, pero gracias a gente como tú se revitaliza, ¿no? Sí, bueno, sí, es verdad que vamos quedando poco. Tardar ahora tardo poco, pero esto lleva muchos años para llegar a hacerlo en tan poco tiempo. Claro, sí, la gente a veces se piensa que esto, o sea, ¿Cómo te adentras tú en este mundo del vidrio y de...? Muy de pequeño. ¿Sí? ¿Por tradición familiar o no, nada que ver? No. Yo empecé en una fábrica de nebulizadores de vidrio.
era la parte, digamos, para hospitales, para todas estas cosas. Sí. Oye, qué maravilla, ¿eh? Verlo así con los propios ojos. Yo creo que la gente también, viendo este vídeo, se habrá quedado maravillado. Pues hasta el domingo, aquí lo tienen, ¿eh? En la Feria Medieval de Padrón. Muchísimas gracias. A ti, ha sido un lujo, de verdad. Gracias. Bueno, aquí temos unha serie de xogos de distintas partes do mundo, de distintas épocas. Hai un xogo azteca, hai xogos máis modernos xa de Warhol e de Montessori, e despois xogos tradicionais de distintas partes do mundo que fomos recopilando. Sempre son xogos curiosos, moi fáciles de xogar, casi todos antes de un minuto estás xogando, teñen unha explicación sencilla para todas as idades. Estamos con David García en la Feria Medieval de Padrón. Un mago que se ha colado en la Feria Medieval. Sí, en realidad sí, porque llevamos todo artilugios mágicos como brujas, lámparas mágicas, porque son mágicas, juegos de magia, que eso a los niños les encanta. También tenemos libros, agendas, nada hecho con nada animal, es todo vegetal. Y artesanía hecha a mano. Bueno, ¿y qué te veo en la mano? ¿Qué tiene? Pues en esta parada no es todo lo que parece, porque ustedes lo han visto ahí, yo lo he visto aquí con mis propios ojos y... David, ¿cómo está yendo la Feria Medieval? Cuéntame. pues la verdad que hay afluencia. ¿Sí? Sí, y nos estamos divirtiendo, la gente se para, le gusta el puesto, eso sí, y nos estamos divirtiendo. Mira la cara del señor, mira la cara del señor que ha puesto una cara así, me gusta el puesto. Pues David, te dejamos con... Muchísimas con gracias. esta gente. Gracias por atendernos. Gracias. Ahora estoy desenfiando as agullas para poñerme a coser. O sea, todo lo que vemos aquí, artesán 100%. Artesán 100%, cosido a man, feito a man, con piel galega, que é importante sabelo. A piel curtese, eu concretamente compro en Tarambollo, en Carballo. Curtido sofán, hai que facerlle propaganda a José. Claro que sí. Sí, é piel con curtido vegetal tradicional. Todavía se curte con cortezas de árboles. Eu utilizo para coser dúas agullas. Sí. É unha técnica que se chama punto talabardero. Básicamente consiste en meter as dúas agullas polo mismo burato cruzadas e facer un nudo no medio. Vou facer algún burato. Os buratos teños marcados por un lado e agora fagos polo outro. Isto teóricamente habería que mirar polos dos lados, pero como xa teño certa práctica, xa vai máis ou menos ao xeito. A pesar de que os buratos están medio feitos con ese cacharro, a piel, eu traballo con piel bastante gorda, gústame a piel gorda. É dura, entón aínda así hai que facer bastante forza, non? Metes as dúas agullas, agora pasas outro fío para diante e queda aí feito o nudo. Ves o nudo? Qué bueno. Qué interesante, ¿eh? Tamén sirve a Feira Medieval de Padrón para ver coas nosas propias oficios tradicionais, certamente. Que se están perdendo, por desgracia. Pero a culpa non é nosa. Sempre din que se perde por la nosa culpa, non. A culpa é da clientela que prefiere comprar outras cousas. Vou deixar que siga aí coa súa tarefa e graciñas por amosarnos. Nada, hasta logo.